Ei, rapaces, mirade que morreu. Eu vello ese que está podre de cartos, sabedes? Falas do ricachón ese que está por aquí? Sí, exacto. Francisco, a súa viúva debe de estar podre de cartos. Vale. Correcto. E ademais din que vai mercar outra casa. Temos que ir facerlle unha visita. Boa idea, rapaz. O mellor é que lle entremos a casa, porque ela ten todos os cartos ali, como solen ter as vellas desta época. Ei, e se o planeamos agora? Boa idea, o que podemos facer é buscar un sitio por onde entrar a casa. Vou facer aquí un dibuixo, rápido. Sería unha ventana, unha porta. Vale. Dibuixar non dibuixas moi ben. A ver, decídeme, que ideas tedes? Podemos entrar pola porta, non? Pola porta non, que a muller seguro que ten pechada. Porque ten moito dinheiro, como a miña abuela. Podemos facernos pasar por fontaneiros, non credes? Teño unha idea mellor. Por que non un de vos faise pasar de fontaneiro e ábrenos a xanela para que podamos entrar na casa da vella? Vale, e cando abras, envíanos unha mensaxe para poder entrar. Perfecto. Bueno, xa o marcho. Xa vou. Esperad. Explico. Acabamos de recibir unha notificación na nosa central. Trátase dunha fuga de auga. Poderíamos pasar? Sí, ven. Pase. Ten manos todos, pero... Ven. Está aquí, niño, se casa. Gracias. A lavadora está por aquí. Ven, por aquí. Sí, dijo que ven. Déjala. Vamos a inspeccionar. Ahí. Bien, vou preparar un café. Vale. Me parece que vamos... tardar un pouquiño, vale? Non se preocupe, temos todo o tempo do mundo. Perfecto. Xa están os cafés. Wow. Parece que hoxe acabamos rápido. Un café? Non, non fai falta, que teño moito traballo. Non, teño que marchar. Moitas grazas. Pois, moita a vostede. Ah. Quen é ese dos vos? Somos fontaneiros, estamos en... Adrián, sí. Ah, vale, deixo vos traballar. Gladys está tendo unha roupa alo. Vou por lá, vale. Perfecto, vale. Aquí non encontro carta ningún, eh. Vamos a habitación. Si, sí, vai ser mellor. Vai, empecé, está na vella, yeah. Cajo, Dios. Ei, atopei os cartos. Que dixo? Están aquí. Aquí están. Imonos forrar. Cálmate. Imonos forrar. Isto da pulsa de feito. Ei, ño. Xa como había ido. A ver, vamos a hacer unha selfie. Allí. Me cajo, Dios. Eu se subo visto a cara me pones forrados. Que verás ti. A policía non se entera, non se entera. Allí, farros tú. Cada día está... É moito bom. É moito bom. Ei, que facedes aí? Idevos preparar. Non fagas nada, por favor. Que tedes co mate? Mirade como mate este bicho. Morre, morre, dalle aí, morre. Mira, é que encántame este xogo.